En son ao noso espacio de arte. Son moitos os que pensan que arte se refuxiu e multiplicou no século XXI na arquitectura. Algúnas obras creadas por profesionais desta disciplina son auténticas maravillas. Colosos da construcción, urbanizacións de luso, vivendas sociais e grandes restauracións elevaron a cotización da arquitectura de autor. algúns casos, como tan coñecido Guggenheim, moitos visitantes valoran máis o continente que o contido. O noso exemplo máis próximo pode ser no futuro a cidade da cultura. Para falar desta paisoante profesión, contamos xose cun dos arquitectos máis valorados de Galicia, Iago Seara. Iago Seara nace en Ourense, titulouse na Escola Superior de Arquitectura de Madrid. Actúa en infinidade de campos ao fío da arquitectura, como profesor, escritor, crítico e promotor de actividades arquitectónicas. Secretario do COAG, colabora no nacemento da revista Obradoiro. Foi xefe de Servicio de Patrimonio Arquitectónico e director xeral de Patrimonio Histórico e Documental da Consellería de Cultura, onde creou o Instituto de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia. Realizou obras de restauración ou rehabilitación do patrimonio arquitectónico, como a do Mosteiro de Ferreira de Pantón, a Biblioteca do Parlamento de Galicia e o edificio do Valedor do Pobo en Santiago de Compostela. Foi asistente de Álvaro Siza no proxecto en a dirección da obra do CEGAC en obra nova realizou diversos edificios de vivendas e construción de carácter público como a Igrexa de Fontiñas, o Centro de Saúde de Conbarro ou o Edificio do Cis da Madeira de Galicia. É membro do Concello da Cultura Galega de ICOMOS, no que formou parte da Xunta Directiva Nacional e vogal da Xunta Directiva de Hispania Nostra. Recibiu, entre outros galardóns, o Premio COAG de Obra Nova. O Premio da Asociación Española de Profesionais de Do Diseño e o Premio Internacional Forestalia a Construcción en Madeira. A súa vivenda en Corrubedo foi seleccionada para a Bienal de Arquitectura do 93. Das súas obras, marcadas por un seo persoalísimo, falaremos hoxe no noso espacio de arte. Moi boas noites, Iago, grazas por estar con, con boas nosotros. Boas noites, moi boas noites. Estás de acordo, Iago, en que nos últimos anos a arquitectura deu un paso de e que existe en todo o mundo unha preocupación constante pola obra, polo traballo ben feito? Bueno, é unha característica certo destos tempos, non? Donde a pel interior do espacio interior ou a pel do espacio exterior que genera o edificio que a cidade ten unha especial preocupación. Non? Pero, lóxicamente, como sempre estuvo vinculado a unhas técnicas e a unha tecnoloxía, a arquitectura, pois lóxicamente, ten que procurar sempre a boa construcción, a boa um, terminación, o bo remate. Non? Pero iso tamén, na, na pintura, na escultura, é un peso que van parellas, porque, al fin e cabo, a cultura e a arte en general, e a arquitectura é un arte social, arte, por lóxicamente, están nos mesmos parámetros, non? Moitas veces, ao propoñernos unha viase, pensamos que edificios imos ver. Nunha recente estancia en Xangai, quedé impresionada da obra colosal realizada en máis de 3.000 rañaceos. Que opinas sobre o traballo dos teus colegas nesas grandes megalópoles? Bueno, eu penso que hai dous aspectos. Primeiro, analizar a bondade ou non desas de megalópolis e esos edificios que también sobreactúan arquitectónicamente, ¿no? Eh, arquitectura e a cidade é imaxe, pero a máis tense que mostrar na cidade e nos edificios con mesura. A arquitectura é mm, mesura, é medir continuamente e relacionar uns materiais con outros materiais e relacionar o espacio cos homes, o individual, a muller individual, o colectiva, o comunitaria, social ou familiar, e darlle un espacio proporcionado a, a, a esos usos individuais ou colectivos. Cando a cidade adquire unha dimensión máis aló do razoable, e os edificios tamén, é porque están buscando máis que o servicio como arte social, máis que o servicio aos homens e as mulleres, o que está buscando é unha eh, sobre a actuación que decía antes eh, da imaxen, non? entrar dentro de unha cultura de masas, de, de, da información de masas, e entrar a informar dentro desa dinámica que os periodistas sabedes moi ben. Non? Por lo tanto, eu desconfío, eu diría máis, eu radicalmente eh rechazo eh estas estos fenómenos, non? Eu penso que que hai que buscar proporcións eh adecuadas de sentido común que realmente expresen o vos sentir o a razón de ser da, da humanidade, dos homens. Por lo tanto, todo eso me parece un pouco... Ora, se si o que queres é que sea unha publicitación dun grupo político, dun grupo económico, lóxicamente, a imaxe ten que xogar moitísimo, ¿no? porque, ao fin e cabo, o, a mensaxe está no medio, ¿no? e un medio gigantesco, te un medio eh, escenografiado, eh, sobredimensionado, realmente estás comunicando, e eso saben moi ben estos líderes da arquitectura e os promotores de que realmente están provocando esa ese ese mensaxe, ese mensaxe de poderío, de dominación, etcétera, etcétera. Un mensaxe que saben da idade media, eh, con as catedrais por supuesto, por rivalizando supuesto. por cal iba a ser a máis alta? Por suposto, por suposto, pero eh, porque unha estás, pues vamos a ver, desde Egipcio, ¿no? desde Egipto, ¿no? a imaxen sempre está presente na arquitectura, o problema é cando a imaxen sobreactúa Eh, digamos, eh, facendo supeditar os aspectos funcionais e artísticos a imaxen, a imaxen pola imaxen entón, aí realmente temos que, que rechazarlo, facer crítica de eso non? Cale a túa filosofía de traballo e como abordas cada unha das túas obras? Bueno, primeiro entender o programa, non? E, e que entendes por arquitectura, claro, evidentemente. Bueno, pois pues estruturar un espacio para, para provocar o encontro de dos homens e das mulleres, porque que realmente a arquitectura é un arte social e, como tanto, ten que estar aí supeditado sempre, non? E despois provocar ese encontro, esa relación e ese confort tamén, de tal maneira que en algún artigo pois, pues, que publicado xa o decía, ¿no? que realmente esas demandas sean tamén as emocionais e as espirituais. Que realmente eh, se sinta en, en la emoción unha felicidade. No? E iso é o máis difícil, é o aspecto espiritual da arquitectura, que non religioso, que tamén, que tamén, pero ese aspecto, digamos, emocional e espiritual é o que vincula e que fai que a arquitectura tamén é obra de arte. Non? Entón, ese é o máis importante. En definitiva, procurar a felicidade de, uh -huh. das persoas. Non? E, e armonizar o, dis, o deseño coa funcionalidade, porque moitas arquitecturas parece que non están moi apegadas á realidade, non parecen como un sono, ou sea, como soñadas. O, no, o, o que é o mesmo decantadas de máis por a forma que por a función. Bueno, non somos os arquitectos que traballamos hoxe en día, somos fillos de unha tradición. A tradición da arquitectura en xeral, evidentemente, da cultura, pero fillos en uns términos máis eh, pertos, eh, digamos, de de calendario. Non? Somos fillos dunha tradición a tradición do momento moderno. Somos fillos do momento moderno. unha tradición que deu unhas pautas sin desligarse da de tradición da arquitectura en xeral, de unhas pautas de racionalidade, de equilibrio, de unha boa relación coste e resultados. e isto prescindir desto, unha boa relación entre a forma e a función, a, for, a forma como expresión desa de función, son cuestións que hoxe en día aparentemente pode ser que están superadas, pero se si, si profundizas ou introspectas moito máis, te das conta que non, que siguen aí, e que deben de seguir aí, porque é unha conquista en este en esta nova tradición, en esta nova tradición do momento moderno. Por lo tanto, a forma debe de seguir sendo ou intentando ser as as que son os objetivos do momento moderno, unha expresión da función. Pero lógicamente a función no momento moderno banalizouse moitísimo, a función é a forma estritamente, non a función tamén non só é resolver unhas cuestións funcionais, sino tamén a espirituais e emocionais. Sí. E iso é importante, non? Que por iso unha obra de Álvaro Siza, eh, funcionalmente, está aí, pero tamén intenta dar resposta a unha demanda que é a demanda de desfrutar, de sentirte ben, eh, feliz eh, e emocionable, emocionable, o sea, realmente provocar unha sensación de acontecimento personal para acercarte moito mellor a esa obra de arte que se expón ahí, ou para vivir, se vivieras en unhas casas de Xiza, de por poñer un exemplo, para que a familia se encontre máis feliz. E iso é o que se incorpora en este último tramo. ¿no? Pero esta, esta búsqueda da función do espiritual tamén estaba no inicio momento moderno, porque non me imagino a mí é Van der Rohe, o Agropios, o, o Wright, non buscando isto, a de la Sota, claro que buscaba tamén. E, polo tanto, eu creo que hai que darlle todavía moita máis caña a esta tradición do momento moderno e non caer en banalidades de desviación. Moi ben. A túa vocación ten antecedentes familiares. Cal foi o detonante para que te decantases por lo arquitectónico? Hombre, antecedentes familiares, algunha moi lonxana, non? Algún avó que tuvo experiencia na construcción en Cuba, non? E en Nova York, nos momentos. Que me entería, ademais, moi... Recentemente. Moi é. recentemente, non foi. Pero tú si tuve unha experiencia moi importante, que foi que nos anos 60... Eh, Orense estaba estoupando toupando de, de, novas edificacións e en pedra. Os, os obradores de cantería estaban nas, nas eh, traballando. Eh, ibas ao colexio sonándote uh, uh, o, canto dos canteiros. E despois convivín durante uns anos na, no colexio dos maristas construíndose o colexio. ¿no? E iso é uh, un afán de, de coñecer eh algo despois de unha curiosidade tremenda, pois deixoume moi marcado as dúas cousas, E tamén hemos sí, lemos que tamén a, esper, a experiencia do ciborrio da catedral de Ourense. Bueno, es que es que a catedral Ourense de, de neno era un un lugar onde cando non ibas ao cine, porque non había televisión, cando non xogabas o fútbol no colegio dos xornalistas, en Bedoya, pues, lóxicamente, o acontecimento de meterte, perderte pola catedral de Orense era unha gozada, como se dice ahora. E ¿no? eso sí foi importante, aquela luz que entraba misteriosa, en contrapunto que a capela do Santo Cristo de Orense, ¿no? que era unha cousa máis lugre, ¿no? unha cousa maravillosa, aquel, aquella luz, luz renacentista que entraba e daba a impresión que estaba esculpindo todo aquel aquel apel de pedra, esculpindo aquel vacío con aquela luz. Era unha experiencia maravillosa. E despois, el toparme ca novela de Blanco Amor, mm. La Catedral e o Niño. Fueron dúas experiencias como de ratificación. E despois volver a Orense a traballar. Non? Sí, que falaremos na rehabilitación. Mm. E tiveches a oportunidade de deseñar espacios religiosos. O sea, non só vivirlos de pequeno, Como entendes o espacio sagrado en obras que fixeches como a Capela de Fontiñas, a Capela do Monte do Gozo ou a rehabilitación de San Agostiño e a Orden Terceira? Bueno, é un tema... É, é un tema moi complexo, ¿no? porque tocaches desde traballar que a historia, a historia da arquitectura, Realmente, tú dixeches antes que ibas a cidade, cid, viaxabas, ibas a unha cidade e eh, facías unha especie de listado de obras para ir a ver. Ese listado de obras os escolles por dos motivos, porque son expresión da humanidade, da propia humanidade, e expresión dese de país que vas a coñecer. ¿no? O sea que son elementos que sintetizan tantos contidos históricos que provocan unha evocación que ti comunicas inmediatamente e vas máis alón, ¿no? que é un definitivo patrimonio vos ven de interés cultural, existen porque son memoria, memoria física, e a partir de bocas todos nos acontecimentos históricos do pasado. Eh, Cando traballas que a historia, tens que ser moi respetuoso con ela, moi respetuoso con ela, pero sin someterse, porque se si analizas todos os traballos da arquitectura histórica van evolucionando cos tempos e van deixando extractos, estratificacións de distintos tempos. Por tanto, eu, eu entendo que a intervención en un edificio histórico é deixar un acordo nos tempos, dos tempos actuais en ese propio edificio. Eso sí, respetuoso, dialogante, eh, mm, en algúns momentos ten que ser de conserva conservacionismo a ultranza porque teñen tanta importancia e tanto significado e tanta imaxe singular que non a podes tocar. Claro, como a e... auga, por exemplo, nestas capelas, a auga e a luz, no? Elementos que simbólicos que valorizan. Claro. entón, lóxicamente, na nas edificacións de da historia da arquitectura religiosa católica, porque somos desta cultura cristiana, e católica hai unha simboloxía da luz importantísima, ¿no? Que se busca, se percura, máximo, o máxima expresión é o pero despois no, no no barroco tamén, etcétera, etcétera, E ¿no? lógicamente xoga un papel, pero non só na no sóia mente na arquitectura religiosa, sino na arquitectura en xeral, a luz xoga evidentemente sí, tú tes que traballar sí, muy importante que verte sí. a faciana da da túa amiga, non? Sí. Des des bueno, despois comentas a Pero é que a luz controlando as intensidades e as formas que se provocan no interior ou no exterior realmente son eh Eh, interacciones artísticas que poden ir a procurar esas emocións que como obra de arte duda ten que dar, sin darse conta, estás provocando e por tanto a luz ten un valor en todo sentido, e pois pues, a auga ten un valor simbólico evidentemente e un valor simbólico que, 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 que está aquí presente en Santiago de unha maneira excepcional e non somos conscientes desa de gran importancia os edificios barrocos compostelanos xogan ca auga da, da choiva a recollen unhos canais de pedra nas cornisas, unhos áticos, a canalizan e as levan unhas gárgolas, que ademais é, un, é unha parte desa iconografía barroca do edificio, pero que colle súa máxima expresión cando ese chorro de agua, en plena lluvia, e o torrenteira, sai ali. E se encima tens a sorte que despois cambia, abres unha, nobe, unha nube e entra un rayo de sol, formas arcoíris. Eu vin estas experiencias. Non? Por tanto, a auga está na arquitectura e Santiago de Compostela está incorporada a dar un momento arquitectónico ou completar un momento arquitectónico esa arquitectura de... De verdadero éxtasis. De verdadero éxtasis, sí. E claro, acontece a mellor unha ou dúas veces o ano. E hai que estar preparados para poder ser emocionado en ese momento. Non? E, realmente, iso experimentas unha vez, experimentalo, búscalo moita Emocionarse moi tarde. na biblioteca. Refírome a biblioteca do Parlamento. Ali tamén vas coller un libro e, e topaste anaqueis eh, que son luz. Encima, o cristal que, po, que pos no chan. Si, sí, bueno, ese ten unha metáfora. En todo o proxecto que dicías antes, como se fai un proxecto? Bueno, un proxecto tes en conta o programa, porque o programa é donde tú conectas ca xente que a sociedade, que a humanidade, porque tens que darlle unha función, un servicio, por tanto, tens que estar pensando en ela, non? Bueno, e despois pensas no lugar, claro, o lugar onde actúas, tens que, o lugar en Galicia está todo humanizado, está todo construído, o que tú que tens que facer é seguir en esa dinámica de construción, encontrarte en ese proceso, non... Destruir, o... Oh non provocar un encontronazo, é <laughs> encontrarte, encontrarte, recrear e seguir construyendo esa escenografía onde os galegos nos identificamos, non? Por lo tanto, un lugar es aquí é onde se identifica unha colectividade, un grupo social, un país. Por lo tanto, hai unha nacionalidade espacial eu como lle chamo a arquitectura, a arquitectura e a cidade é a, nacionalidade espacial, e por eso existe unha identidade e tal, e se engarzas ca memoria e a identidade que se expresa a través dos monumentos, estás rompendo, rematando o discurso. Non? Na, na, na biblioteca, lóxicamente, era unha habitación grande, grandota, dun edificio que foi de veterinaria, despois foi o cuartel, o cuartel do Orreo, e o Orreo Parlamento, e había ali un espacio e me dixeron, oi, fai aquí unha biblioteca que nos identifique que a biblioteca do, do Congreso dos Estados Unidos, dos mosteiros, e o que pretendín facer é iso. Dice, como a historia resolveu esta cuestión? Esa historia de resol que resolvendo así as bibliotecas, xa todos temos como unha especie de clave genética de disfrutar en esas bibliotecas. E todos, a partir desa de desa de tipificación, dese de tipo, non? Evidentemente, construíndose cos técnicas de hoxe, que son as máis estritas da traballo da madeira, cos seus ensamblaxes, e que de tal manera que buscar un libro fose así como unha experiencia de levitación, mm. la levedad del sí, sí, sí. ser, porque o importante é os lo que lees, lo que reflexionas, lo que te evoca, é algo eh, que está na levedad, e por iso, esas... esas plataformas de cristal, esa barandilla de cristal que quando colles o libro dá impresión de que estás buscando algo más allá do material, ¿no? Sí, es espiritual. Sí, bueno, esa era a te... idea de proyecto, e supoño que, pues, que a tedes sí, por aí. Sí, no, sí, no sí, non a te. xa Pero, seas. pero estabas falando eh Gustavo. e pusémonos. Ah, muy pusemona. Pusemona. E outra experiencia en pleno casco con Postela que é a rehabilitación da librería Couceiro, non só espacio espacio para ler, senón para tomar un café fantástico, non? Sí, bueno, aquí primeiro a dicir que, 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 que a librería Cocero, o máis importante a librería Cocero é o proxecto empresarial. E por, ende, e por ende o proxecto cultural. Despois vengo o proxecto arquitectónico. Por este orden, eh? Sí. Entón, existe un proxecto empresarial moi loable, digno de mencionarlo aquí. Existe Eh, un, un proyecto cultural, porque se, se pretende que non sea simplemente vender un libro, unha mercancía, sino que te encontres con un libro que se presente, que ese mundo que está ao redor do libro, antes de, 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 de Telo Namán, pois que tamén se poda desenrolar ali, non? E despois, se o día estás aburrido, que aparezcas como cualquier aficionado ás librerías, pois unha mañá polo sábado que vais a ser un sitio e que pases un ratón que non compres un libro. Bueno, eso é o que se procuraba. Pero tamén había esos mensaxes da librería do Parlamento, da Biblioteca do Parlamento está ali, esa escaleira que casi levitas ao subir, non? Ese que está ali A espaciosidade, que é moi grande. A luz metida en un, ao fondo da, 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 da finca, non? Para que a luz da plaza e a luz do fondo, non? Que vayas hasta o fondo, porque ali hai un chorro de luz e que te atraiga hasta o final, ou sea, que te faga o recorrido non porque vayas a buscar aquel libro, sino porque ali hai luz, non? Uh -huh. Bueno, ese era unha idea de proxecto como outras tantas, que de genera unha tantísimas, forma... Tantísimas, tantísimas das que queremos falar. Por exemplo, da vivenda, vivenda privada. No? Concedes un papel relevante á natureza. Na túa vivenda de Corrubedo, as de Adolfo Domínguez, integrando a arquitectura no lugar. Bueno, a, a, sei, é o discurso que decía antes, no? de seguir creando lugar. É. Eh? si tú actúas en unha chaira, como é a de a casa de Dofito, de, de Adolfo, perdón, e en unha, unha chaira que, que se foi descomponendo e as pedras que eran por ali abaixo e foron conformando pois, un casi un, un paisaxe lunar con grandes bolos de granito, o importante era deixar ali a casa, non? como un bolo daqueles pero claro, a casa é un artificio algo que tú construís artificialmente con un nome da arquitectura entón é unha casa bueno, que non é un bolo non é buscar sí, sí. unha cousa digamos que por espontaneidade non? claro, lógicamente que é aposente casa pero reconvertible Mira, que é aposente, li sí, de pedra sí, pero non? reconvertible tamén, mirando un pouco a arquitectura xaponesa sí, creando Sí, sí pero ali o importante era saber a un home empresario, un empresario, e aí se demostrou despois que foi un gran empresario, porque isto foi a primeira obra que fixen con, con un compañero, con Alfredo Freixedo, e, e Adolfo estaba empezando, non? Empezando a traballar na, na empresa do seu pai, lanzando un producto, lanzando unha imaxen tamén personal, que vengaba de unha plantexamentos de súa formación cultural, que eu penso que é bastante asentada, bastante formada, non? e claro, era, en definitiva, é un empresario ilustrado, e iso é unha ventaxea e un placer traballar desa maneira. Non? E lóxicamente, dixen, bueno, vou facer unha reflexión, a esa burguesía ou fidalguía galega ilustrada, como se expresaba? Copazo, non? e bueno, un pazo además dentro de un ambiente rural de esa maneira, o sea que iban e como pazo o se aposentaba en esa arquitectura do territorio, ¿no? Bueno, foron coincidendo moitas cousas hasta que ao final pu pues, esa casa que eu penso pa ser unha das primeiras obras nosas, unha casa importante que sei que foi moi feliz e si é, sigue sendo feliz foi que é unha ximportante a muller e coas fillas, ¿no? Adriana, etcétera, e Tiziana, e tal. Pero e yo, claro, modélica. Bueno, eu penso que sí. E, además, existe moi ben esos cambios e adaptacións que vamos facendo, que va facendo Adolfo e Helena. O sea, que funciona ben, non? Sí. Tamén, eh, deseñas tendas, as tendas de Antonio Pernas, en Barcelona, a fábrica en Arteixo, en Madrid, en San Sebastián. Como entendes a arquitectura de interiores? creando tamén esos espacios ah, pues, diáfanos. Fago unha, unha imaxe así, que pode ser un pouco pedante. ¿no? E, cando falas dunha persona, dices, ten un interior moi bon, non? O malo. O malo. <laughs> bueno, esperemos que sea bon, non? Entón, eh, interiorizou. De todas, hai un, un, unha, unha especie de, de que se en ca lingua, co lenguaxe, E case, case identificas o no. so interior co, coa marca, de, coa roupa, as no, prendas. No, o interior, o interior é un sitio donde poda acontecer, donde poda aparecer un, un acontecimento acontecemento para o usuario, desde a dependenta hasta que vai a mercar. Que se pode encontrar con, con, con algo, unha experiencia moi personal, non? moi contrario a ese mercado de todo mercancía e a ver como te la compro, te la meto, etcétera, etcétera. No, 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 non, era esa idea, non? En aquel momento quando traballo na primera eu traballo na primeira etapa de Adolfo Domínguez, en que se intentaba levar cultura por medio dun diseño e de, de un producto, un valor añadido a un produto que era o diseño, non? Buscando unhas texturas, unhas telas, un material, un unos cores e unhas formas, non? e, lóxicamente, eran as formas por as cuales a, na transición se querían identificar a xente que compraba Adolfo Domínguez. Eu colaborei en esa etapa, non en esta outra, que é outra dimensión. E, lóxicamente, o espacio tiña que estar tamén mm, se si Adolfo intentaba vestir a esa xente da transición, e, en definitiva, a xente do SOE, uh -huh. que se prestaba o progresismo en aquel momento, había que facer tamén un espacio progresista en o sentido onde a rúa penetrase a beira rúa entrase na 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 tenda que non existira botica e rebotica non que que a tenda fora toda aberta desde a rúa comprendida desde a rúa desde a beira rúa que a tenda se desplazase a beira rúa Fera unha digamos transparencia luminosidade orden eh eh colocar unhas estanterías e unhas prendas fose realmente unha experiencia estética. E, ben, en esa etapa colaborei eu. E, lóxicamente, os espacios eran así. Estou moi orgulloso desa imaxen arquitectónica que, ademais da imaxen que daba as prendas, pois eh, daba tenda. De feito, que eu vim ali na tenda de Madrid en Serrano, pois moitas veces a toparme ali porque iba a resolver alguna cousa ou iba a ser a saludar a alguén, de Os Domínguez, encontraban ali xente que se quedaba ali naquele espacio porque se encontraban como un espacio novo que lle servía para un espírito novo. Entonces, o interior, o interior, de ese aspecto, buscaba esa, esa simbología. E na caso de Pernas, moito máis. Unha por experiencia acumulada e os anos e a experiencia profesional, non? E estou moi orgulloso desto. De Son auténticas experimentos de laboratorio que algún día, pois, pues, posiblemente serán aproveitados en moitos proxectos. A rehabilitación, ou seja, intervir na túa propia cidade, non? En Ourense. En Ourense, sí. A túa obra é efímera diseñando ah, é moi importante, sí, hombre. Sí, hombre, sí, as tendas chao. de pernas xa son efímeras porque sí. ora pernas vendeu comprou unho, non sei quen non vamos a decir os nomes, non sei tampouco non? e lle deron outra imaxen e todos esos esforzos de reflexión ese interior tan intenso que explicaba antes, pues, desaparece, ¿no? Entonces, é algo efímero, pero é que acostumbrarse ¿eh? a causas que renovanse continuamente en esos tempos que vivimos, incluso as arquitecturas. Zara, coas as coaliciones, as, as, as decoracións, porque en Zara son decoracións, evidentemente, mm. pois renovanse continuamente. E, además, é, é, un, é un, unha norma, ¿no? Cada cinco anos hai que renovar unha tenda. Bueno, pois... Pues, Bueno, pero efímera me refería a no. cando eh cando veu o Papa, eh? No ano ah, sí, 89 sí. que diseñas o o o sillón, o sea, eso é eh, que no, que xa. Sí, pero escenografías que ya xa as diseñaban os grandes do Renacemento e do Barroco. Eh no o proxeixo no xa no. un un proxecto dunha ber sí. envergadura, ponemos aquí a sala de armas de Ferrol do Arsenal de supera os 23.000 metros cuadrados, como plantexas esta rehabilitación? Bueno, primeiro, é un, é un, un, digamos, unha especie de, non concurso, pero si unha selección previa en que me invita a un gran consulting gallego, GOC, e que eles como consultoría de ingenieros, con, convivindo comigo como arquitecto, e, bueno, al final, a final acede o Ministerio de Defensa a concedernos isto. Pois, pues, en principio, coñecendo, primeiro estudiando moi, moi en profundidade como foi ese edificio, non? comprender a súa sinx sinx sinxeleza porque é un edificio de diseñeiros, de é un Sánchez, edificio Sánchez, para oh, para un no exactamente no de no que, si lo... que, que viñeron no. franceses, que viñeron cos borbones, que sí. era unha nova imaxe de modernidade, sí. de modernidade. Sí. É paradigma, de paradigma, paradigma, de paradigma de na de arquitectura mil, militar, pero aquí Ferrol é todo un proxecto a cidadela, a cidade, o porto e y o arsenal. Sí. Todo isto, ese gran compreso, a responsabilidade de traballar en un edificio o máis significativo de todo este gran proxecto político, militar e social, porque vivían ali no, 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 no barrio, na cidadela, pois é coñecer primeiro todo o tema este, no? e hai moitas publicacións e moitos traballos, moitas tesis, profundizar en elas, como a de Vigo Trasancos, que é modélica e tal, e despois coñecendo moi, a, moi, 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 moi profundamente este edificio, e despois coñecendo moi ben, e bueno, tú, que hai que quitar daqui, Como hai que restaurar estas restauracións ou estas rehabilitacións? Bueno, pues recollendo ese espírito, ese ese espírito, esa luz, ese espacio, ese vacío interior, esa pele interior, rescatala, restaurala e despois meter ese programa novo de que é inmenso porque uh, volve a ser cuartel e de moita xente, de moitos mariños, mariños. E mm, meter e meter despois todo a sede das efeciendas, as grandes fragatas que son, digamos, eh dos eh, prototipos de defensa de la Armada máis significativos. As e meter aí as oficinas del mando e del control e de da dirección de todo isto. ¿no? metelo de tal maneira que non se cometeran aqueles erros que se tuveron que desmontar. ¿no? Deixando, estes eran dos grandes, era un espacio de, um, de un gran vacío en unha planta baixa e unha planta primeira, de tal maneira que as cousas que metas de novo se eh, siga interpretando ese gran vacío. E ese foi a esa idea e de proxecto. moitísimas, máis obras que xa deixamos. Eh, eh, simplemente para terminar, podemos falar da identidade da arquitectura galega? Que non quedaba claro no último, eh, las, nas últimas jornadas das que eras colaborador, no? Arque, as que eras organizador. Sí. A arquitectura de, desde Galicia. Non quedaba moi claro. Non había identidade, O sí? Sí, hai identidade. Porque, E vamos a ver, pasa que se si se cree que a identidade é algo arqueologista, que ten que ser aquilo que que se ve para atrás, lógicamente non, non, non hai coincidencia, non? Porque é absurdo seguir facendo as cousas dun tempo atrás. Entonces que facer? As cousas que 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 cumpre facelas hoxe. Pero se hoxe tes en conta o que estamos a falar aquí, do lugar onde actúas e da xente que actúas, ao cual que un servicio que arquitectura e era respeteoso con ese lugar e eso hoxe en día está metido nas técnicas de proxecto, non hai un bo arquitecto e un bo estudiante de arquitectura que non reciba este mensaxe os, os estudiantes de arquitectura que tú tens que seguir recreando este lugar e te lo conta a hora de proyectar o sea, na metodoloxía de facer proxecto tens que meter o lugar o lugar coa súa expresión cultural que ten aí acumulada, que ten aí depositada. Lóxicamente, tendrán que sairte cousas vinculadas a esa identidade, pero con un acordo en este tempo actual. O sea, ou sea, tendrán que sair unha recreación desa de identidade. Se si non fora así, estaríamos matando o país. E en ese aspecto, todos os exemplos que estaban ali foron escollidos porque estaban recreando esa identidade. E iso creo que foi un gran acerto do Consello de Cultura Galega non porque o fixera o Consello de Uso Vocal, non, porque todos os membros do, da, do, do plenario do Consello apoixaron este, proxe, este proxecto que levo, foi, tú sabes que fueron tres anos continuamente traballando isto, uh -huh, uh -huh. e lóxicamente eu creo que foi un gran esforzo. A ver se ahora a publicación conseguimos un un sponsor adecuado para ese magno proyecto de información que temos documentación podemos la publicar. Dende aquí un sponsor, por favor, que sería moi acertado. Moitísimas grazas, Diago, ¿no? moitas moita, gracias. Moi A arquitectura que se está a facer en Galicia presenta unha gran variedade estilística e xeracional. Existen arquitectos galegos que deixan a súa pegada no estranxeiro, e outros tamén de renome que conciben o espazo para unha gran variedade de usos, como ose nos demostrou un dos mellores profesionais da nosa terra, Iago Seara, non só so Se consagrou deseñando arquitecturas institucionais, senón, que modelou interiores sacros, creou vivendas unifamiliares premiadas, fixo arquitecturas de interiorismo, articulou arquitecturas efímeras de planeamento urbano, rehabilitou edificios antigos respetando o antigo a través de solucións innovadoras. O seu traballo, Asúdanos a vivir mellor, enriquecenos intelectualmente e é un exemplo para ser accións futuras. Moitas gracias e ata a próxima semana.